Caporetto, 21 de outubro de 1917. Querida mai, espero que vos atopedes ben e coñecer pronto boas novas do meu futuro fillo. Atópome bastante ben, dentro de que estamos en guerra. Todos os meus compañeros son moi agradables, pero ainda así, teño medo polo que poida suceder. A xente anda moi nerviosa, todos temos no corpo unha pequena inquietude, pero con ganas de loitar pola nosa Italia. Como está todo pola casa? Chegan rumores de que as cousas se están complicando moito e os alimentos comezan a escasear. Conto recibir noticias axiña. Espero chegar o máis cedo posible ao fogar para coñecer ao meu futuro herdeiro e tamén abrazala a vostede e a miña dona. Déalle moitos recordos. Teu fillo, Rafael. Rafael faleceu o 24 de outubro de 1917 a mans do exército austroalemán na batalla de Caporetto.